Lousame creará unha margarida gigante para sensibilizar contra a violencia de xénero. A campaña pretende poner en manifesto as relacións sanas e as tóxicas e promoverase polas redes sociais. O Concello de Lousame e o CPI Plurilingüe Cernadas de Castro desenvolverán a campaña de sensibilización Queren Me Ben para concienciar a poboación sobre a violencia de xénero. Financiada con cargo do Pacto de Estado en esta materia, preténdese con ela incidir na importancia de prever a violencia de xénero a través do bo trato e o respecto entre iguais. Noso o que queremos é sensibilizar a, a poboación sobre a importancia da, da prevención da violencia de xénero a través do, do bo trato e o respecto entre, entre iguais. E contamos coa financiación con cargo aos créditos recibidos do Pacto de Estado contra a violencia de xénero e do Ministerio de Igualdade. Este ano a campaña do que se trata, bueno, chamase Querenme Ben, eh, tratase pois o que temos pensado é eh, facer unha, unha gran margarita, non? Con moitos pétalos e vai a ser Querenme Ben ou Non Me Queren Ben. Entón o que pretendemos é eh, pois que escriban eh, a poboación de Lousame e todos aqueles que queiran, que escriban en un pétalo dunha margarida unha frase que, que eles consideren, non? Pois cando alguén me quere ben ou non me quere ben. Entón, van a facer eso no colexio e tamén invitamos a toda a poboación, aos veciños e veciñas de Lousame, a, a que o fagan e, como sempre, a través das redes sociais. A campaña levarase a cabo a través das redes sociais Instagram, Facebook e Xe, o anterior Twitter. Aí os participantes deberán colgar unha publicación coa etiqueta Querenme ben ou non me queren ben. No caso de non dispoñer de redes sociais, o Concello habilita un teléfono para enviar a frase por WhatsApp e pode ser a través da escribindo unha frase co, co hashtag da, da campaña ou tamén eh, cunha, cunha publicación. No? De, eh, deberán compartir a campaña co hashtag Querenme Ben ou Non Me Queren Ben nas redes sociais etiquetando ao Concello de Lousame. Poden o facer en Facebook, en Instagram ou en Twitter. Todas aquelas persoas que non dispoñan de redes sociais pois poden facelo como a sempre a través dun WhatsApp teñen que que enviar un WhatsApp ao 689 126 385 e poñer, pois, xunto coa frase poñer nome e apelidos de de quen a envía ou quen representa. O concurso está aberto a todos os veciños de Lousame e poderase participar de xeito individual ou en grupo. Ao finalizar a campaña, sortearanse diferentes premios como unha cea para dúas persoas ou un vale de material deportivo. O prazo para enviar as frases remata o 29 de novembro. E logo a semana do 2 de decembro sacarase eh, o listado de persoas ás que participaron e, e as que poden optar aos premios. Pois ao finalizar a campaña eh, vanse realizar tres sorteos. Eh un vale de unha cea para para dúas persoas a quen participou compartindo a campaña ou un vale de unha cea para catro persoas entre quen participou de xeito individual, compartindo a súa frase co hashtag quereme ben, querenme ben ou non me queren ben. E o tercer premio o que poden notar é un vale de material deportivo entre os grupos, este é para grupos, aulas, entidades, etc., que participaron compartindo as súas frases. O propio lunes 25 de novembro organizarase un acto conmemorativo onde, ademais da lectura do manifesto institucional, se contará cos escolares do CPI Cernadas de Castro que transformarán a praza Teodomiro Hidalgo nun xardín coas súas margaritas e frases contra a violencia de xénero. A final desta campaña, o propio día, o 25 de novembro, o Colexio CPI Cernas de Castro chegarase aquí a esta plaza do, do Concello para facer todos xuntos o, o acto e todos van a traer pois, o seu pétalo porque aquí teremos instalado un gran xardín e os rapaces e rapazas pois pegarán o seu pétalo ca súa frase eh, en, en ese xardín eh, ahora ainda non a temos definida porque antes de vir para aquí van realizar el eso seu acto ali no colexio e cando se acheguen aquí pois pues estaremos todos xuntos concienciando a todo o mundo sobre a importancia do 25N.